Algunhas rebolas están secas. Serán o cancro. As follas quedan sellas pequerrechas. Se tocas nelas, parece que están queimadas. Dicen que foron uns camiões que viñeron de fora, que estaban infectados. E onde viñeron esos camiões? Non viñeron de outro planeta? De Australia. Ou dun laboratorio. Mire como sobresaen por encima dos outros. Os eucaliptos saen a toda a mecha buscando o céu. E as súas raíces poden ter quilómetros de longo.